O primeiro Festival de Eurovisión celebrouse o 24 de maio de 1956 en Lugano, no cantón de Ticino, na Suíza de fala italiana. Tras a vitoria de Celine Dion, a cidade de Lausanne acolleu o festival de 1989 e neste 2025 será a Suíza xermanófona a que dé a benvida ao evento musical máis importante do mundo. Basilea, a cidade trifronteira, recolle o testemuño de Malmo tras impoñerse a Xenebra no proceso interno de selección de sede e despois de que a súa poboación aprobase nun referendo, con algo máis do 66% dos votos afirmativos, a financiación do festival. Un difícil papel, tendo en conta o bochorno do ano pasado, co representante neerlandés expulsado en circunstancias que aínda non están moi claras e con escenas máis propias dun cumio do G7 que dun festival de música. A televisión suíza escolleu internamente como anfitrioa a unha rapaza de 24 anos nada na propia cidade de Basel, Zoe Alina Kressler, máis coñecida como Zoe Me, unha combinación das palabras vida en grego e ollo en xaponés. Zoe gañou varios premios de novos talentos no seu país e participou ademais no Festival de Jazz de Montreux e no Lucerne Live. Cun estilo que se move entre o pop poético e a chanson, compón e canta tanto en alemán como en francés, pero para Eurovisión decantouse por esta última lingua. Voyage é a súa proposta, un desexo de esperanza dunha viaxe compartida, tanto literal como metafórica, en busca de conexión e entendemento, pero dende a vulnerabilidade e a dor. Un día comprenderás que as flores son máis fermosas cando se regan. Cortáchesme tantas. Sumarase Suíza a España, Luxemburgo, Israel e Irlanda como un dos países organizadores que se alzaron co micrófono de cristal? Voyage, de Emily Middlemas, Tom Oehler, Zoe Kressler e Pelle Loriano. Canta Zoe Me, Suíza.